Ben, por oite, o Ateneo complácese en recibir aos nosos intervinientes de hoxe para o día que dedicamos a conmemoración das letras galegas e que neste caso van a centrarse as intervencións sobre o pasoeiro deste ano, que don Valentín Paz Andrade, un home dunha personalidade enormemente plural que abrangueu campos tan necesarios en aquel momento e ainda hoxe se me descuido para Galicia, que foron a economía, a abogacía, a política, o ensaísmo, a poesía. Un poeta notable hasta o punto de que acaba de ahora publicarse un libro, o Canto do Pobo Esparxido, disperso, que se recollen poemas que se desconocían. Para isto, para este acto que o Ateneo con todos nos honramos con esta celebración, veñen, por favor, con lecturas que persoas singulares no terreo da literatura, un como o profesor Anxo Tarrillo, que será o que faga con un pórtico de tipo colonial para a entrada e intervención do escritor, jornalista e editor Tucho Calvo. Por lo tanto, eu vou a pasarlle a palabra ao profesor Anxo Tarrillo e despois xa intervén o escritor Tucho Calvo. Gracias, presidente. Ben, serei moi breve porque ao final o importante é o que nos fale aquí Tucho Calvo na súa condición de xornalista e editor de ficción, e a mí correspondeme facer o que o presidente me ordenou, a presentación deste persoa que, por outra parte, o xornalista está suficientemente conhecido en toda Galicia e moito máis en Santiago. Por lo tanto, eu penso que podería falar sin papéis, pero como me coñezo, e para que non me boten os cans, pois restrinxime a escribir unhas poucas liñas e así pois non teñen ustedes que sufrir o calvario de estar a esperas da palabra do noso amigo José Benito Calvo Rego. Ese é o ortónimo do noso personaxe, que é o Tucho Calvo, como firma literaria, asignatura literaria. Ele é fillo de inmigrantes a Ramar, e naceu en 1954 na Guaira, en Venezuela. Por as miñas contas, creo que chegou a pasar a súa infancia en Galicia a bordo do transatlántico Santa María, que moitos de vostedes, terán ainda recordos de cando foi o seu secuestro lá en xaneiro de 1961 por Enrique Galbao, que estaba naquele momento exiliado en Venezuela, e Xosé Velo, o comandante Sotomayor. Foi un campanazo realmente impresionante. Foi a primeira acción marítima de intervención contundente en política, non? Marítima, quero dicir, de buques de pasaxe, non? Tamén chegou por as miñas contas en 1961, non? É dicir, con 7 anos a pasar a infancia. Pasou a infancia en Loiba, en Ortigueira. Despois de eso, cursou estudos na Facultade de Filosofía e Letras, que é aquí en Santiago, estudos que non rematou, e despois estudou periodismo en Madrid, ao tempo que traballaba xa en algúns medios para, en fin, sacar algo de modus vivendi. Comezou profesionalmente
no ámbito da prensa diaria en el Correo Gallego. El Correo Gallego, o xornal, do que foi despedido por pretender, que me corrija despois se me equivoco, por pretender que a dirección lle permitise informar objetivamente dun conflito do que moitos compostelans e galegos ainda nos lembramos con certa precisión. Refírome ao conflito suscitado polo alcalde de Santiago naquela altura, don Antonio Castro, que en paz descanse, que era ademais asesor xurídico da empresa editora del Correo Gallego. Conflito suscitado, digo, por Antonio Castro cando afirmara que Castelao non merecía ninguna conferencia, provocando así a reacción indignada e as iras de moitos intelectuais galegos ao fronte dos que podemos alentar a don Ramón Otero Pedralba. Hecho Calvo colaboraría posteriormente nos xornais La Región, Arriba, Opinión, Ciudadano, Radio Francia Internacional e El País. Mesmo a mediados dos 80, en grupo dirixido durante unha breve etapa o diario La Crónica de León. Pero desde 1976, propiamente, Tucho Calvo é un xornalista vencellado a La Voz de Galicia, onde hoxe é redactor xefe de Accións. Xa non, xa periclito eso. Bueno, esos son os problemas de buscar datos en internet que, claro, que a veces pois prescriben e continúan aí. Sí, o fenómeno do 2010. Ah, bueno, pois, tamén a culpa internet. Sin duda. Como escritor. Como a mí que se trata. Digo, pero aparte de todo, lo que estuvimos falando aí desta dimensión xornalística, Tucho Calvo é tamén escritor de ficción, onde xa comenzou a través da súa creación narrativa no ano 77, ano que recibira o terceiro premio do concurso de contos infantiles da Asociación Cultural Facho, esa asociación cultural que tamén foi pioneira na creación e proliferación das asociacións culturais en Galicia. Dende aquela foi engordiñamente reconhecido como escritor en certames como Modesto Rodríguez Figueiredo, un premio realmente que é canonizante, un premio que foi ademais un viveiro de novelistas. Casi todos os grandes novelistas que se disfruta a literatura galega pasaron polo premio por ser premiados no Modesto Rodríguez Figueiredo. E outros como o Meco, así como tamén con relatos publicados en revistas como Man Común, de tan feliz memoria, en algún sentido, en La Pluma, en Sapo Concho, relatos que ele recolleu despois nun libro titulado Astra o Confín, que publicou a Benemérita Editorial o Castro, de Isaac de Alfaro. Un libro que mereceu a ilustración do pintor Xaime Quesada. Así mesmo escribiu con éxito novelas que acadarían premios importantes, como a titulada Froito das Lembranzas, publicada por Edición Rocerno en 1981, pero que levara o Premio Galicia no ano 1980. Era un premio importante en aquel momento, un premio. A Edición Rocerno pois era unha editorial realmente exquisita, feita con moito primor por o noso chorado amigo Luis Mariño. Despois virían outras novelas como Pai, século XXI, no comezo dunha nova historia da humanidade, tamén Edición Rocerno. Mesmo publicou en algunhas editoras españolas en castelán, e encargou un texto para a súa colección SOS, un libro Juego de Aventuras, que se titularía El laberinto del Crome. Despois virían como títulos como o Telúrico, publicado por Espiral Mayor, Luz Abrente, Sobre el Blanco, Corazón entre desertos, en fin. E como profesional dos medios, ademais escribiu moito ensaio,
xornalístico que por veces tamén condensou libros os imprescindibles para a investigación humanística galega, a investigación xornalística e humanística. Así, no 77, publicou na Biblioteca Gallega o legado xornalístico de Valentín Paz Andrade, xa que ela lle ocupaba este personaxe. No 2000 encargouse de edición de un libro que relaciona a Manuel Murguía, como sabemos, o gran patriarca, un dos grandes patriarcas da literatura galega, da historia de Galicia, propiamente, entre as relacións de Murguía con La Voz de Galicia. Libro do que fixo unha tirada de 150.000 exemplares, é unha cousa absolutamente insólita no noso panorama cultural, sen precedentes en Galicia, de novo. Libro para regalar, para agasallar, claro, o periódico no Día das Letras Galegas, precisamente dese ano 2000. Con esta experiencia deste libro, precisamente, abriuse unha colección de libriños para agasallo que tivo como persoeiros a Eladio Rodríguez, a Junqueiro, a Puro, non sei se máis. Foi a finais de 1998 cando firmou a biografía Valentín Paz Andrade, A Memoria do Século. Libro publicado daquela polas edicións do Castro, que despois, este ano precisamente, se fixo a segunda edición, parece que é a segunda, non? Mellorada, mellor ordenada, mellor revisada, etc. A partir de agosto de 2000, Tucho coordinou en La Voz de Galicia, ademais, con unha experiencia de enorme éxito. Refírome ás páxinas literarias nas que participaron ese ano máis de 700 lectores, os seus relatos, e 31 autores consagrados, en a que se publicou por capítulos a súa novela O Xabaril Branco, con ilustracións do outro grande artista de nós, o artista de dimensións internacionais, Miguel Anxo Prado, outra gloria da nosa cultura. Xabaril Branco foi seguramente a primeira novela que se difundiu a través de internet e se pode o internauta baixar en PDF. Como libro apareceu unha editorial Irindo, que tamén é unha editorial benemérita, que dirixe Diei Toledo con moito esforzo e dedicación. Ademais, esta mesma novela pasaría a formar parte da biblioteca galega 120, que é unha colección moi interesante que publicou a Voz de Galicia e que conxunto é unha colección moi ben editada, dirixida ademais tamén por Tucho Calvo, unha edición que aclarou moita popularidade porque os precios dos libros eran realmente moi asequibles. En maio de 2002 coordinou o relanzamento da revista de banda deseñada para nenos titulada Golfiño, outro grande éxito entre os nenos infantil e juvenil, e tamén entre os adultos, me parece que tivo Golfiño e unhas bandas deseñadas que publicaba a Voz de Galicia, non sei se continua agora. A aparición semanal destas tiras captou de partida máis de 10.000 lectores, non é pouco, unha cultura que ainda ten moitas características de emerxencia. Para mí tamén é importante a creación, penso que a idea é totalmente do círculo, perdón, do club de lectores, algo semellante ao círculo de lectores que tamén é unha gran empresa. Ele é presidente deste club de lectores chamado Libros. Tamén está feito todo con moito primor, un diseño certamente moi cuidado. Ben, habría que falar ainda outros títulos de narrativa con os que Tucho Calvo seguiu a alimentar o seu currículo como escritor de ficción, que non lles vou a... Tamén se saí un poquinho das liñas,
non lles vou a cansar máis. Pero se está aquí fundamentalmente para nos falar da súa relación moi apretada, moi íntima no seu momento con Valentín Paz Andrade, dado que este libro, Valentín Paz Andrade, a menor do século, pois é o resultado de moitas horas de conversación con este home tan impresionante da nosa cultura, tan polifacético, tan animoso, tan entusiasta, verdad? Foi capaz de crear cousas e industrias tan importantes como Escanova, etc. Pero que xa estamos, que mira as historias da literatura, do xornalismo do século XX, pois xa vemos no escenario cara 1918, 19, con moi pouquinha idade, xa estaba el por ali, entusiasta, esperando o periódico Galicia, mellor dito, Vigo. En fin, un home excepcional de quen el Tucho sabe casi todo. Que hoxe creo que imos aprender moitas cosas. Moitas gracias, Tucho, por estar aquí en nome do Ateneo de Santiago. Moi ben, moitas gracias ao Ateneo por convidarme, moitas gracias a todos vostedes por ter a xentileza de acompañarnos nesta tarde. A miña relación con Valentín Paz Andrade é tremendo, pero teño que recoñecer que comezou moi a comezo dos anos 80, o que quere dicir que van aló 30 ou 30 e pico anos, que é unha especie de vértixe a que sinte un cando mira así cara atrás. E a relación que deu pé ao remate, ao libro que escribín, pois foi unha casualidade, en certo modo. É un comezo pura e duramente de xornalista ao que a editorial SEC, que fundara Illa Couto, Xaimilla, pois me encargou facer unha entrevista a Valentín Paz Andrade, unha entrevista longa que sería un dos libros dunha colección que se ian dedicar a textos dese tipo, entrevistas longas, entrevistas a fondo, con persoeiros da vida galega en xeral. A estas alturas non lembro que pasou coa colección, pero o certo é que aquel libro non chegou a publicarse, pero sí que me deu pé a facerlle unha moi longa entrevista a Valentín Paz Andrade ali na súa casa de Cousanova do Mar, ao pé da praia de Xamil, da que me queda pois unha lembranza que recordo aí no prólogo, que é unha lembranza non só de Valentín, sino do ambiente daquela biblioteca chea de libros e de lembranzas que certamente eran un pouco a memoria de todo o século, porque desde debuxos de Castelao hasta non sei, escritos de moitos dos ilustres galeguistas da época, ali había de todo, esculturas, era un despacho que impresiona, non? E logo polo tipo de libros que había incluso. O caso é que eu fixen aquela entrevista, preparei aquel libro que teóricamente se ia publicar e presentei o traballo por si quería correxirlo ou enmendar alguna cousa. E vese que en principio lle gustou como recollera as súas palabras ou como escribira o texto ou simplemente caínlle ben. O caso é que ao ver aquilo díxome que lle gustaría facer as súas memorias, que lle parecía que chegara o momento de dar conta de toda a súa longa trayectoria vital. E a partir de aí, pois, comezamos. Como eu adoito dicir, sobre todo cando estou nos institutos e o público
está máis alonxado daquela realidade, daquela época. Comezo por dicirles que nin había internet, nin teléfonos móviles, nin posibilidade de estarnos carteando a través do email, así que o que fixemos moito foi enviar folios arriba e abaixo por correo postal para ver e correxir, moito máis que encontros persoais ou que charlas telefónicas, porque, bueno, eu estaba por Compostela, ele estaba en Vigo, e tampouco as comunicacións nin as súas posibilidades de tempo daban para tantos encontros como a veces sospeita a xente que están detrás deste libro. Curiosamente, chegou un momento en que Valentín debeu pensar que bueno, ao mellor pensou que non lle quedaban moitos anos de vida, decidiu un pouco ralentizar este traballo, e eu entendo que moi xenerosamente púxose a facer a toda velocidade outro libro, Castelao na luz e na sombra, que foi realmente unha sorte que o escribise e que non morrese sin deixarnos esa testemunha persoal, pero imprescindible para chegarnos ao coñecemento de Castelao, que foi un dos seus grandes amigos. Así que o libro recolle nun breve epílogo, unha entrevista con el, con Valentín Paz Andrade, na que se resumen os últimos anos, pero xa non é, notase ben, bueno, son as súas palabras e o seu estilo, pero non ten, digamos, a mesma profundidade, o mesmo nivel de detalle que ten o resto do libro. Eso sí, é un epílogo que, como se refire aos primeiros pasos da autonomía galega, e ademais fala de xeito moi crítico, eu creo que son poucas páxinas, pero moi xugosas. O libro estaba inacabado, pero, bueno, dende logo chegaba ata aí, e a ocasión de publicalo chegou 10 anos despois da súa morte, e chegou da man de outro galeguista histórico, un pouco na liña do propio Valentín, destos homes que souberon facer moitas cousas e facelas ben e ter sentido práctico, que foi Isaac Díaz Pardo. Isaac foi quen me convidou a publicar no ano 89 a primeira edición deste libro no Castro, e foi unha edición que saiu pois no Castro, convidado por Isaac Díaz Pardo, e nunha edición ao cuidado do seu fillo, de Xosé Díaz, que quen fai un breve, pero eu penso que moi interesante prólogo, son un par de páxinas, a esta nova edición que fixemos en Biblos, aproveitando pois a celebración do día, o que lle tivesen dedicado ao Día das Letras Galegas a Valentín Paz Andrade. Unha edición que fundamentalmente está moi correxida, aínda que conserva a mesma intención que tivo a primeira, que era manter no posible tanto o léxico como o estilo literario, como todas as particularidades lingüísticas que estaban nos textos, nas respostas que me foi facendo Valentín Paz Andrade. Eu penso que iso é fundamental para calquera estudo lingüístico e para calquera que se achegue
a obra de Valentín Paz Andrade, e o que se fixo nesta edición foi pois intentar facer unha revisión que lle achegase coherencia ao texto, porque efectivamente na anterior había ben grallas e había mesmo palabras ditas de xeito diferente e non sempre coherentes no conxunto do propio estilo de Paz Andrade. Con todo, eu penso que ten todo o sabor do léxico e do estilo de Valentín Paz Andrade, que a veces é un pouco decimonónico incluso, e logo está moi enriquecido polo seu achegamento a todo o mundo da lusofonía. Xosé Díaz di no prólogo que estamos só a 24 anos da desaparición de Valentín Paz Andrade e dá a sensación de que neste curto período de tempo o mundo polo que el loitou esforzadamente esváese entre a máis absoluta impotencia. E engade, referíndose a Valentín Paz Andrade, que é un dos mellores modelos posibles para afrontar o momento difícil e desorientador que estamos a pasar na Galicia de hoxe. A peripecia vital dun home que non se amedrentou fronte ás adversas circunstancias das que tomou o valor para levar a cabo unha obra polivalente na que Galicia aparece sempre como a súa máis importante tarefa. É unha referencia á súa primeira obra, Galicia como tarea, na que xa apunta a súa filosofía expresada fronte aos seus correligionarios de que é o momento de pasar da denuncia lírica á construción dun pensamento socioeconómico, porque Valentín Paz Andrade en todo momento amósasenos como un home con iniciativa, un home moitas veces visionario, e un home que partindo da realidade de Galicia aspira a colocarnos no mundo e a poder ser na vanguarda. O certo é que un pouco deixase ver nese epílogo. Valentín Paz Andrade tiña, ao remate da súa vida nos últimos anos, un pouco a sensación de estar deixado da man, un pouco esquecido. E esa sensación tivera eu nos 10 anos seguintes á súa morte, e foi mesmo unha das denuncias que fixemos cando a obra apareceu na súa primeira edición no ano 98. Dende aquela ata este momento en que se lle dedica o Día das Letras Galegas, o certo é que teño a impresión de que non mellorou demasiado o tema e a veces dunha forma lamentable, porque estamos a veces un século despois prácticamente un século despois vendo e dándolle volta a temas aos que el xa no seu día apuntara a solución. De feito, acaba de sair editado por Xerais unha edición facsímil de Galicia como tarea, publicada a finais dos 50 en Bos Aires, porque aquí non era moi publicable o libro, e ten un prólogo moi interesante de Ramón Villares, tamén breve, pero que di cousas moi xugosas. En relación con ese certo esquecemento, referíndose a este libro en concreto, di Villares que esta sexa a primeira reedición de Galicia como tarea
e que veña amparada por unha conmemoración oficial das letras galegas, non deixa de ser a mellor ilustración da adversidade con que as fadas trataron este libro de Paz Andrade, ben argumentado, non moi lido nos campos do nacionalismo e do galeguismo, e desde logo pouco influente na formación do moderno paradigma interpretativo de Galicia, que preferiu encomendarse aos cómodos encantos da idea de atraso no canto de se debruzar na máis ingrata tarefa de hacer e rehacer todos os días este país, segundo se propoñía no prefacio deste libro auroral, singular e pioneiro que foi o Galicia como tarea de Valentín Paz Andrade. Valentín Paz Andrade, abogado, como xa decía antes Salvador, xornalista, eu casi diría por enriba de todo, polo seu cariño e vocación pola profesión, político, debía levarlo no sangue, desde que naceu, e logo poeta, ensaísta, escritor polígrafo, viaxeiro incansable, unha personalidade moi interesante e multifacética. Un personaxe que, como todos os da súa xeración, e aquí igual non é tan necesario salientalo, pero cando vou aos institutos cóstame facerlle ver aos rapaces que esta xeración viviu situacións que en nada poden compararse coa situación actual, que mesmo en momentos moitísimo máis difíciles eles souberon loitar e terazos para cambiar o país, e nós probablemente non deberamos deixarnos amedrentar todavía. Claro, Valentín Paz Andrade pasa por ser mobilizado a guerra de Marrocos, pasa por vivir dúas dictaduras, pasa por ser coetáneo de dúas guerras mundiais, e pasa por vivir nunha Galicia atrasada e inscrita nunha España pretendidamente autárquica, en todo caso illada da maioría do mundo. Ese Paz Andrade é un home visionario que vai ao cárcere por primeira vez xa nada máis comezar os anos 20, cando en plena dictadura de Primo de Rivera, que instaura desde o primeiro día hasta o último a censura, critica algo que ni siquiera tiña que ver coa política. Eu digo aos rapaces, o rei vai de cacería a África, é o xefe do Estado, e afortunadamente, polo menos, queda a posibilidade de que o común dos humanos amosemos a nosa sorpresa e moito máis, e que o digamos en público, que nos queixemos e non pasa nada. Podemos criticar ao presidente do goberno, ao xefe da oposición, ao alcalde, a quen queiramos. Valentín Paz Andrade vai ao cárcere esa primeira vez, nin siquiera digo por meterse con ningún político ou ninguna autoridade. Vai ao cárcere por manter unha postura diferente do goberno en relación co tren. O goberno era partidario de facer un tren que unise Galicia con Madrid. E Valentín Paz Andrade defendía e escribía uns artigos coa idea de que se construíse un tren que unise Galicia con Europa polo norte de España. Isto era en 1923, 1924. Eu penso que non hai ninguna dúbida de que se alguén lle tivese feito caso, Galicia, o presente de Galicia, sería absolutamente diferente, porque non estaríamos a estas alturas construindo portos exteriores
e pensando que tren vai a chegar a eles ou que carretera, porque os está facendo non as hai, sino que os nosos portos terían canalizado ao longo de todo o século XX o gran comercio por mar con América, e estaríamos falando dunha Galicia con portos semellantes aos grandes portos do oeste europeo sin ninguna dúbida. Pero Valentín Paz Andrade non só vía iso viuno, defendeuno, pero tamén defendeu a necesidade de aproveitar as posibilidades enerxéticas de Galicia en un momento dado loita por crear unha petroquímica en Vigo, que sería Petrogasa, pero atópase coa oposición do réxime, que de algún modo tamén faría fracasar a outra idea, a de poner en marcha un banco industrial de Galicia que servise, e canto seguimos votando en falta a estas alturas, un banco que aproveitase os recursos económicos que foi xerando Galicia e todos os da emigración, e que eses recursos non estivesen saindo durante anos e anos para industrializar outras zonas do Estado. Eu penso que en Valentín Paz Andrade hai dous aspectos que compre salientar para chegar a estas conclusións. Unha delas é, sin dúbida, a súa firmeza e o seu compromiso permanente desde moi novo hasta o final dos seus días co galeguismo republicano e unha liña de fidelidade total a aquela xente que estivera con el na República, particularmente a Castelao. Eu penso que iso marca moitas cousas e define moitas cousas. Esa fidelidade a todo ese grupo comeza por arriscar a vida moitas veces para axudar a sair xente nese momento difícil. Un exemplo clarísimo é o de Ramón Martínez López, que sai a través de Portugal grazas ao seu apoio, e iso recollese, está testimoniado aí en cartas de Ramón Martínez López, que é realmente un intelectual moi interesante que logo desenvolvería toda a súa mellor etapa nas universidades de Estados Unidos, e que eu tiven a sorte de coñecer, e probablemente moitos dos que estades aquí, cando regresou, que sempre iba ali a parolar un rato a librería Couceiro, ali en República del Salvador. Dicía antes que, e despois volverei a isto, pero por levar certo orden. Valentín Paz Andrade é xornalista dende moi novo, que comeza a colaborar en xornais de Pontevedra, e logo é xornalista que envía crónicas desde a Guerra de Marrocos, onde o mobilizan, e mentre estivo ali enviou crónicas a El Noroeste da Coruña, que tamén se reproducían despois en Pontevedra. Tan pronto como puido escapou de Marrocos e chegou a Madrid, e cando estaba en Madrid suspenderon todos os permisos e pretenderon que todos os rapaces que estaban por aí volvesen a Marrocos, pero el fai que non oye, fai que non se entera das ordes que chegaban a través dos xornais, e seguiu para Galicia, veuse a Coruña e non volveu a África. En Coruña comezou a xestarse o diario Galicia e foi
para Vigo, para poñelo en marcha e dirixilo prácticamente desde o comezo. En realidade, cando se comeza a xestarse, Valentín Paz Andrade non era nin maior de idade, co cual había un pequeno problema aí. E, bueno, ponse a fronte do Galicia, xa digo, prácticamente desde o comezo, un xornal que incorpora, polo menos, un par de cousas importantes. Unha é un deseño novo, máis moderno, que ademais incorpora a caricatura e os debuxos de Castelao á primeira páxina, e penso eu que moi importante tamén é a primeira vez que, titulándose Xornal Independente, di que está ao servicio de Galiza. Eu penso que é o momento de dar unha imaxe global de Galicia, un proxecto global de Galicia, que é tamén unha das súas teimas permanentes, non? Falar de Galicia como conxunto. Despois é moi importante o papel que desenvolve dirixindo, primeiro inspirando e logo dirixindo desde 1942 Industrias Pesqueras, que é a estas alturas a decana da prensa do sector pesqueiro no mundo, e que é a publicación na que ao longo de todos eses anos se recollen os avances que se están a dar na construcción de buques e na pesca nos países máis avanzados. Paz Andrade colabora prácticamente en todos os xornais galegos, pero tamén en xornais e revistas de fora, mesmo en revistas da xudicatura, non? A outra gran faceta, a outra gran paixón de Valentín Paz Andrade é a de político, que comeza a vivir nesta cidade cando é aínda estudante de leis. Xa en 1919, con 21 anos, participa na segunda Asamblea Nacionalista e moi pouco despois preside o Grupo Autonomista Galego de Estudantes. Prácticamente dende aí nace a súa relación con Castelao e con outros ilustres galeguistas, e chega no 31 a ser o segundo na lista ás Cortes Constituintes por detrás de Castelao. Aparece na fundación do Partido Galeguista en Pontevedra, no Hotel Madrid, curiosamente, en decembro do 31, e logo é un dos 4 redactores do primeiro Estatuto de Autonomía de Galicia no Seminario de Estudos Galegos. Xa moito máis adiante na etapa de transición e democrática, é o representante de Galicia nas negociacións co goberno de Adolfo Suárez e finalmente senador por Pontevedra nas Cortes Constituintes. É moi importante, penso eu, o seu papel como representante de Galicia nesas negociacións, porque Valentín Paz Andrade teño a impresión, por lo que vi, por exemplo, Jordi Pujol, teño a impresión de que chegou a esas negociacións representando a Galicia con un peso que probablemente tería pouca xente. Era un home a respetar tanto pola súa formación, polo seu coñecemento do mundo, polo apoio que tiña desde o exterior e o que podía ter desde aquí. Entón, esa historia de ter participado na redacción do Estatuto, de ter sido candidato ás Cortes Constituintes, etc., fan que el defenda ali con moita seriedade e facéndose respetar cousas que probablemente outro representante non conseguiría. A él debemos, é anecdótico, dentro das negociacións, pero a él débese que o goberno
galego se chame Xunta de Galicia, que foi unha proposta de. Esta trayectoria política e a súa actuación nos momentos difíciles do alzamento penso eu que supone un pasaporte para a súa relación con todo o mundo dos exilados, políticos e intelectuais galegos e do resto de España que se espallaron, singularmente por México, por Argentina, pero en xeral por toda América. Eu penso que é fundamental, aparte de, por un lado, esa fidelidade. É moi importante para todo o que fixo aquí, pero por outra parte tamén é moi importante sinalar que estaba en relación con ese mundo, con unha América que era nese momento unha América de vanguarda e puxante fronte a aquela Galicia que dicía antes atrasada dentro dun estado pretendidamente autárquico e illado internacionalmente. El comeza a viaxar nos anos 50 por toda a América e é recibido cos brazos abertos de modo que recorre a América dando conferencias e intervindo participando en diversos proxectos da man das casas galegas e de todos os organismos nos que estaban implicados os galegos, e ao mesmo tempo recibe o apoio necesario para convertirse en técnico da FAO, que lle dá outro escaparate novo e trascendental, que é o de participar nas reunións deste organismo dependente da UNESCO, en reunións non só por toda a América, sino por Europa e un pouco por todo o mundo, cursos e reunións nas que participan os economistas e técnicos máis destacados do momento. Claro, ele en estas reunións sabe do que están facendo, en alguna reunión calaban, según comenta aí anecdóticamente, pechaban a boca e só se dedicaban a escoitar, os xaponeses soltaban prenda do que facían, pero escoitaban todo. Pero el vese que home, por outra parte, eu penso que moi intelixente, devolvía a moeda e o que facía era tamén escoitar moito, entón bebía do que estaban a facer os xaponeses, do que estaban a facer os soviéticos e o que estaban a facer os países nórdicos, ao que el podía engadir o coñecemento profundo que tiña dos saladoiros da América Austral e mesmo de África. Estamos falando dun home que está no mundo, que está en contacto coa vanguarda e que ten oportunidade nas súas viaxes e conferencias por América, ten oportunidade de falar con ministros, con directores de pesca, etc., e mesmo de ser recibido por Perón na Casa Rosada. Perón, nun momento en que Argentina é un país rico e poderoso. E eu penso que todo iso, ese contraste con como estaba Galicia, é determinante para que el vexa posibilidades que probablemente o galeguismo do interior non sabe ver, ou os industriais do interior. Anecdóticamente, eu que vin efectivamente de Venezuela na viaxe do Santa María a seguinte ao secuestro, o cual vivín moi de preto toda esa historia, pois eu cheguei a Galicia no 61 e eu era un neno que no 61 deixei en Venezuela moitos xoguetes, caixas de xoguetes que lóxicamente non se podían traer, pero eu tiña caixas de xoguetes.
E cheguei aquí, e aquí os nenos non tiñan xoguetes, bueno, podían ter un, dous, máis ou menos. Agora aquí os nenos teñen montes e moreas de xoguetes en xeral, non? Entre pais, avós, tíos e demais familias, sempre, mesmo nos festivais, nos colexios, sempre acaban amoreando xoguetes. Miña nai trouxo de Venezuela tamén, perdonade, xa é o colmo que se xeu, que non apaguei o teléfono, pero son os problemas do directo. Decía que tamén serviu para relaxar un pouco, porque se non tiñamos mallados. Dicía que miña nai trouxo unha batería de cociña, que creo que ainda anda alguna pota pola casa de miña irmá, unha batería de cociña destas que non necesitan nin auga nin aceite prácticamente para cociñar. Eu non sei cando chegaron aquí, pero eu teño a idea de que debeu ser 20, 25 ou 30 anos despois, 30 anos, pero vamos, sí, nos 80 ou nos 90, con unhas reunións que se facían en todas as casas, non me lembro que marca era, pero era un rolliño específico de que iban polas casas, unha especie de club que vendían aquelas cousas. E trouxe unha máquina Singer, que ela era modista, e aquela máquina Singer, ao longo de moitos anos, cada vez que se celebraba a feira, aquela famosa feira do Noroeste en Ferrol, que seguramente máis un lembrades, onde se expoñía, era o Ferrol tamén nesa época da gran industria naval, e ali se expoñían pois todas as modernidades posibles, e os da Singer España sempre, durante varios anos, viñan á casa a buscar da máquina a miña nai, porque nin a tiñan nin a esperaban. Entón, era a gran xolla que amosaban ali. Quero decir que, bueno, ahora vemos os países de América dun xeito moi diferente, pero nese momento é evidente que a situación nosa en relación con moitos deles era máis ben atrasada, non? Claro, si vía os progresos que había polo mundo e ademais era espabilado como era e traballador, non é extraño que chegase a Vigo e convencese ao armador José Fernández de que había que darlle unha volta ao tema da pesca. Entón, así nace Pesca Nova. José Fernández é, lóxicamente, quen pon os recursos económicos, pero a idea é de Valentín Paz Andrade, que lle di que tipo de barcos está facendo no mundo, cal é a idea que é a de ir conxelar ali onde se pesca, e bueno, as innovacións que hai na construcción de buques que comezan a incorporar o arrastre pola popa, que agora é tan habitual, que daquela non era polo lateral, o que representaban un pouco os problemas. Claro, eu penso que aí nacen moitas das súas ideas e da súa visión moi especial do que debía ser Galicia e o noso futuro. Valentín Paz Andrade, por outra parte, eu penso que tiña que ser importante ao final, porque unha desas personalidades, unha desas persoas que dá a impresión de que o destino as acolle e di, este vou no guardar para que me funcione aquí moito tempo, porque a súa vida, este libro é casi é moi variado e en certo modo a veces hasta ten un certo aire de aventura, non? Porque Valentín Paz Andrade aos 7 anos vai ao médico con súa nai, un médico amigo, ali en Lérez, e unha vez que o ve, dille que non ten nada a nai, que está como un buxo, pero que quere vela a ela, non sei que lle nota.
Total, que a nai que foi ali co fillo e que parecía gozar dunha inmellorable saúde morre aos poucos días. Veu no médico inmediatamente, que a cousa non iba ben. Iso marca, eu penso que marca profundamente a Valentín, que despois, como dixen, é mobilizado para ir á guerra a Marrocos, e dali sai con unha afección de pele escapa. Nos primeiros 20 méteno no cárcere por primeira vez por aquela historia do artigo en El Pueblo Gallego sobre o tren. Cando nas Cortes Constituintes, nas eleccións do 31 con Castelao, cabe pensar que tivo sorte que ao remate un pucherazo dos típicos do caciquismo da época o deixase fora, porque iso probablemente lle salvou tamén a vida. No 32, curiosamente, atopámolo xa moi achegado ao sector pesqueiro. No 32, ele é o abogado que representa os principais armadores de Vigo. Eu penso que iso tamén ten despois moita importancia cando el se xoga a vida salvándolle a vida, vaya a redundancia, a algúns compañeiros, porque eu sospeito que hai certo apoio de algúns poderosos de Vigo, supoño que do sector pesqueiro, que o axudan. É algo que quizáis se deixa ver neste telegrama que intercambian o gobernador civil de Pontevedra e o delegado gubernativo de Vigo. Estes telegramas son, para min, estarrecedores, porque non só se recoñece sin pudor que poden matar a calquera impunemente, senón que pode facerse publicidade do tema. De feito, isto publicouse en El Faro de Vigo, e naturalmente publicouse porque a autoridade competente quería que se publicase, senón, obviamente, non se publicaría. Isto publicase no momento en que triunfa o alzamento e fronte a esta xente decide dar unha certa amnistía. Entón, di aquí ao final o gobernador civil da provincia de Vigo: puedes dar publicidad poniendo todos los detenidos gubernativos en libertad e incluso los engañados carniceros, que perdono debido al día de hoy, menos al abogado Paz Andrade, envenenador y mal español, con su antiguo ideal canallesco y aquí enlaza con lo que decía antes, y debido a padrinos indignos y españoles que no merecen ocupar cargos, se salvó de la verdadera justicia que nuestra nueva España impone para los envenenadores del pueblo español. Naturalmente todos sabemos lo que quería decir esto, que se les escapó de milagro. Pero en este ambiente, previo a este ambiente, quiero decir, no 32, cando era abogado da patronal dos armadores, prodúcese unha folga anarquista e tirotean na rúa. Foron 5 balazos ou 5 ou 6 balazos, e un deles conservou aí no corpo toda a vida. Despois xa de triunfar os amotinados estos, pois destérrano, e o primeiro desterro é a Verín. En Verín hai un episodio que parece rocambolesco ou de película, porque un día que está ali no casino de Verín, xa andábamos por ali
dando ya lata uns falanxistas, pero ese día en concreto estaba ali con uns amigos e baixaron un grupo de falanxistas e ostentosamente comezaron a meterse con el, puxeron as pistolas en riba da mesa e menos mal que en un momento foi ao cuarto de baño, conseguiu escapar por un buraquiño, por un ventanuco que había, e perseguiron a tiro polas leiras adiante en Verín. Despois sufriu desterro ali no máis remoto da Serra da Queixa, que tampouco era doado, fora de Galicia, pero foi zafando. No 39, isto é anecdótico, pero bueno, ten a súa gracia, non? No 39, en viaxe de novios a Tetuán, cando ia voltar, deciden cambiar o voo, e no voo que iban vir, caeu e morreron todos. No 57 volve a pasar polo cárcere por un artigo en Industrias Pesqueras, que tamén é outro exemplo de como eran os tempos, porque o único que fixera fora criticar a un funcionario de Marina que fora cesado por inútil. O que non se podía era criticar a outra xente, cesado sí, pero criticado el non se podía, non? E bueno, ainda que hai máis episodios deste tipo, un bastante difícil foi no 61, que nun enterro, iba a un enterro dun parente ali en Lérez, e atropelou nun coche e deixou un desfeito. E conseguiu sair. Non sei, non se ten. No, sí, non sei isto. Está quitando... Bueno, en realidade a Paz Andrade impídenlle mesmo usar a súa firma no 43. Prohíben usar a súa firma, algo que foi unha prohibición que me conste nunca chegou a levantarse, ou seja, que sempre lle quedou prohibido utilizar a súa firma, pero fíxolle bastante pouco caso. E de feito, bueno, xa pasaran anos, foi no 43, a morte de Castelao, no 1950, é el o único que escribe en Galicia e en España, porque logo se reproduciría o seu artigo en Cataluña, é o único que lle dedica un artigo a glosar a figura de Castelao no momento da súa morte, un artigo que publicou en La Noche, que se editaba aquí en Compostela, que aparecía, es así sen asinar, que aparecía cunha caricatura moi famosa de Vagaría de Castelao chorando, que se ve ali ao fondo unha muller cun meniño despedindo, supoño un emigrante, e un barco ao fondo. Bueno, no aspecto, hai, sin dúbida, para falar durante moitas horas de Valentín Paz Andrade, pero é importante que ao final a xente quede con ganas de mercar o libro, non dicirlo todo. Pero hai un tema tan importante que probablemente hai que tocar sen dúbida cando estamos falando do Día das Letras Galegas. Eu penso que é importante que a unha figura así se lle dedicase o Día das Letras Galegas, porque, bueno, para moitos de nós, para moita xente, un poema ou un libro de poemas pode xustificar que a un autor, pode xustificar e xustifica sobradamente en ocasións que a un autor se lle dedica o Día das Letras Galegas, pero outras veces é difícil facer chegar esa idea a
a moitas capas da sociedade galega, pois que poden contemplar o esforzo de outras persoas, de esforzo de toda unha vida e con moitos sacrificios, pois no campo da economía ou en calquera outro eido, non? Eu penso que esa xente pode verse máis representada por Valentín Paz Andrade, que abarca un mundo de temas, pero que ademais, como dixo antes Salvador, é un notable poeta que non se prodigou moito na publicación da súa poesía e que dá o primeiro paso precisamente para expresar a dor pola desaparición de Castelao. Logo aparecería Chaves de Sombra, que ten poemas anteriores, pero o detonante na publicación da súa poesía é a desaparición do seu gran amigo Castelao. Valentín Paz Andrade trata, por outra banda, en todos os temas, aborda con pragmatismo todos os aspectos que aborda, non? E un deles é o da lingua. En Galicia como tarea, a finais dos 50, recollendo conferencias que comeza a dar no 57, logo en la marginación de Galicia, cando fala do idioma, naturalmente, ou cando fala de Galicia, faino con un profundo coñecemento da historia, tanto do país como da lingua, pero no caso da lingua aposta máis por mirar cara ao futuro que por mirar ao pasado. El é que cree firmemente digamos, no valor práctico, no que suporía, supón a lingua como posibilidade de desenvolvemento. Di, por exemplo, aquí: durante mucho tiempo el problema se ha encarado volviendo los ojos al pasado, contemplando a la lengua propia como reliquia sagrada para muchos antes que como realidad vivida por muchos más, limitando su campo de vigencia a las villas y aldeas de Galicia, sin conceder la importancia que realmente tiene a su esencial intercambiabilidad con el portugués, ni tampoco a lo que representa la posibilidad práctica de su utilización dentro de la comunidad hablante que se extiende desde el Navia al Paraná. Cando escribe isto, faino con moito coñecemento de causa, porque a súa experiencia co galego permítelle falar en África con xente nos mercados e saber cousas da pesca, e permítelle, cando está preparando o que sería despois o seu discurso de ingreso na academia e posteriormente o libro A Galicidade en Guimarães Rosa, aí tamén comproba en Brasil a vixencia do galego e como a presencia de galegos entre os conquistadores portugueses convertiron a lingua en unha lingua diel imperial en contraposición a situación de miseria ou en que acabou aquí, non? E cando fai cando explica isto, recurre a facer gráficos e un informe detallado de cal é a situación do galego portugués no mundo. El sabe que co galego se entende polo mundo, que hai posibilidades de chegar a lugares onde se fala este derivado do galego nos 4 continentes, e fai aquí nos 50 este cálculo, recolle datos
É algo que fai prácticamente con todos os temas. Ele documenta moito estatísticamente aquelo que di e sostén, non? E no caso da comunidade titulas este gráfico Componentes de la comunidad lingüística galaico-portuguesa. Non, aí refírese a Galicia con 3 millóns, Portugal e archipiélagos 10 millones, Brasil 90 millones, Mozambique 8.500.000, Angola 5 millones, Guinea Portuguesa 500.000, outros territorios 500.000. Bueno, naturalmente estas cifras hoxe en día estarían, esta cifra que dá 117 millóns hoxe en día estaría moito máis que doblada, e despois de que en Galicia durante tantos e tantos anos fixemos caso ao que nos dicían desde Madrid, o que nos dicían os grandes sabios do centralismo. Despois de todo iso, hai uns días escoitei na televisión española nun informativo que dicían que nestes momentos o de saber inglés non abondaba, que nestes momentos era imprescindible saber chinés, alemán ou brasileiro. Vale, pois xa chegamos, chegou nos tempo, agora só falta que o repitan moito para que nos enteremos tamén en Galicia das posibilidades que nos abre prácticamente a un continente novo en pleno desenvolvemento, algo que, como aquelo do tren, xa defendeu Valentín Paz Andrade hai moitísimos anos. E, bueno, por rematar, vou facer, se vos parece ben, co poema que abre este libro, 100 chaves de sombra, que é un poema datado en Vigo en 1962, pois cando se recupera daquel accidente tremendo, e que a min gustame especialmente para pechar estas charlas, porque pareceme que é un modo de reivindicar a necesidade de recuperar a súa figura e de reivindicala, porque, no aspecto como ensaísta, todo ese traballo que hai en Galicia como tarea, en la marginación de Galicia, é un traballo que debera ter sido a base de gran parte do desenvolvemento da teoría económica, porque é un avanzado que bebe dos grandes economistas do momento, sobre todo dos nórdicos. A súa biblioteca, nese aspecto, eu creo que merecería só iso un estudo por parte de alguén experto na materia. Bueno, pois o poema, ao que iríamos. Titúlase Veño da morte. Galegos, meus irmãos, veño de terpo a morte. Sin o agardar, unha vez máis atopo o ventureiro en palme coa vida. Estou na singladura do retorno, con ollos recuncantes na alborada, tímpano a se tremer en libres odas, pernas reencarnadas para andar os camiños resucitados. Veño da morte, irmãos, e no fardel pouco trouxen para vos, cicatrices de ferro nas palabras. Moitas grazas.